Sí. Este non mo sabe o fútbol. Non se sona? Pois viu, Julio. Entón, primeiro, que pasa? Se lle meto un papel e o meto na auga, mollerás o papel? Se meto así, si, non? Ui, temos que ter máis auga. Xa non se molla. Máis auga, aquí. Upa, ahora sí que se mollou. Botalle máis auga, bastante máis. Acaba xa con todo. Aí, aí. Aí vai. Ahora sí. Outro vaso que este aí vacío, este. Xa, tú, Nerea, mete tú o papel aquí. Ven aí o fondo. Tras, tras, tras. Vai pasar o mismo se o metemos. Sí que se nota, evidentemente, porque entra auga. Está o vaso valeiro, só tiña este pano, non? Pero agora, sí, metemos o baixo para a boca aberta, pero cara abaixo mollarás o papel. Entrará auga. Por que? Se meto aquí o papel e baixo, mollarás o papel ou non? Non. Pois vamos a probar. Vamos a botar outro clines. Aquí. Está un pouco mollado o vaso, pero non hai igual. Non se ve nada, oscuro, contamos hasta 5. 1, 2, 3, 4, 5. Vale, hop. Está seco. Por qué? Porque está cheo de aire. O aire ocupa espacio, de que creamos que non. E aquí, se o taponamos, ten aire. E como ten aire, a auga non pode entrar por moito que queira, porque xa está cheo o vaso. Se o facemos así, o aire escapa, non o temos presos, pero se o ponemos así, sí que capturamos ese aire, por eso non se mola. Este mola, Vale, ben, entón, que nos queda? Porque xa, agora, comprobar con as letras, se secaron ben, se óxido, claro,